a falar ben pouco, non? Señor Núñez Feijó, ese home políglota que define a crise como crise, fálanos constantemente do seguinte: hai crise, hai crise, hai crise. Bueno, eu non vos vou a falar ni da orixe da crise, pero francamente, primeiro, habrá que pensar se as medidas que está propoñendo o señor Feijó axudan a sair da crise ou nos encrisan absolutamente para sempre. Ese é o problema. E en segundo lugar, o problema que ten o señor Núñez Feijó é que suma crise máis crise, porque haberá que decirlle ao señor Núñez Feijó que os precios do leite na Galiza sean os máis baixos do Estado español e, por suposto, de Europa, non ten que ver coa crise, ten que ver co abandono do Partido Popular e deste presidente. E cousas parecidas. En definitiva, amigas e amigos, non sabemos se eles saben que o ascenso electoral do Bloque Nacionalista Galego é a garantía da saída de Feijó de Montepío. E por eso anda preocupado o señor Núñez Feijó por nós. Como sabedes, alucina con nós. Unha veces en números, outras en letras, pero sigue alucinando. Alucina en número donde hai un BNG, el ve dous BNGs, tres BNGs, catro BNGs ou cinco BNGs. E tamén en letras, bloque A, bloque B, bloque C. Alucina, pois que deixe de alucinar o día 21 metendo nas urnas o Bloque Nacionalista Galego. Porque mirad unha cousa, nunca un partido se gañou nin se perdeu antes de xogalo. E o partido do domingo, digan o que digan, ímolo gañar, ímolo gañar. E, por certo, hai que gañar ese partido, pero para nós o importante é gañar a Liga. E gañar a Liga significa traballar e conseguir por unha Galiza na que vivir e traballar dignamente. Gañaremos o partido e gañaremos a Liga. E eu pido voto cantando. E vades me axudar hoxe, porque temos aquí a quen podemos poñer de presidente. Así que, o que sepa a canción, que voto unha mão. Dice a canción: no lusco fusco pasa un gaiteiro, non sei si de mar ou de vento, cante chorón de ben con laios no ronco, trinos no punteiro. Ahora leva terra con il, sen il sabelo. Repetimos: leva sen il sabelo. Xa vexo que aquí hai moito gaiteiro e hai moita gaiteira que leva a terra con il. Todos vós, todas vós, xa noto que levades a terra e que sabedes que a levades, pero necesitamos todos os votos. E fora desta plaza hai miles de galegas e de galegos que temos que facerlles comprender que a nosa terra sola podemos defender nós. Así que falémoslles a eses amigos, veciños, familiares, directamente no corazón, e a ver se acompañamos a xuventude, que me parece que hoxe pola noite vai haber trending topic. Trending topic, sí, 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 sí. E sabedes calé? Sabedes calé o trending topic do Twitter desta noite? Vai salir daquí e vai dicir: para facerlles frente, Jorquera, presidente.
Boa noite, lugueses, moitas grazas a todos e a todas. Teño que comenzar dándovos unha primicia. Recibín hai un momento unha chamada de Steven Spielberg. Pero é certo, non sei por que vos reides. Sabedes que era portavoz do BNG no Congreso dos Diputados, hasta aí ben pouco. Por Madrid pasa moita xente importante, pasou Steven Spielberg a promocionar as súas películas, entablamos relación, e chamoume para comentarme que estaba pensando en reanudar a saga Tiburón cunha nova película, Merluzas Asesinas. Feijó presume de home feito a sí mesmo, de ser un home de orixe humilde, de ser un home criado na aldea, pero non sabe que as pescadas non atacan as persoas, igual que non sabe aínda porque as vacas se lle expón nome de femia. Feijó presume de ser unha persoa de orixe humilde e onte atacou os líderes nacionalistas porque seica vivimos en grandes casonas, en casas solariegas. Digo eu que non será por min, amigos e amigas, porque mirade, eu nunca fixen campaña no avión privado dun multimillonario posto a disposición do señor Feijóo. Eu nunca fixen campaña en coches oficiais postos polas embaixadas. Mirade, eu vivo nun piso no Castrillón, un barrio obreiro da Coruña. E se eu son presidente, vou seguir vivindo no barrio obreiro do Castrillón na Coruña. O primeiro que farei... O primeiro que farei será estudar que outros usos pode ter Montepío para que realmente teña rendabilidade social, rendabilidade para o noso país. Estamos nunha provincia que é unha das grandes produtoras leiteiras do Estado español. Pero resulta que os nosos gandeiros págaselles o prezo do leite máis baixo de todo o Estado. Non lles permite siquer cubrir os custes de produción. Vos pensades que Galiza se pode permitir o luxo dun goberno galego que ante unha situación dese tipo, que está condeando o peche a miles de explotacións, a un sector que é o sustento de comarcas enteiras desta provincia, que se poida permitir ao pobo galego o luxo de ter un goberno que actuou de mero espectador? Pois o goberno BNG non vai actuar de espectador. Vai a intervir para exixir un prezo digno para os nosos gandeiros, condicionando calquera axuda á industria a que pague un prezo digno, exercendo tamén as competencias de consumo. Exercendo tamén as competencias de consumo para rematar coa vergoña e o delito, porque atenta contra as normas da competencia, de que as grandes superficies, os grandes hipermercados utilicen o leite como produto reclamo, vendendo por debaixo do prezo do custo para atraer compradores, porque eso está arruinando o noso sector leiteiro e un goberno non o pode permitir. Cada voto vai ser decisivo e tede a seguridade de que se concentramos todos os votos nacionalistas, todos os votos de esquerda no BNG, o cambio real que este país necesita será realidade a partir do 21 de outubro. Claro que sí.
quero, antes de concluir, facer unha apelación especial á mocidade. Non fiquedes na casa, sodes o futuro de Galiza. Galiza non ten futuro sen vós. Hai que votar con B os que negan o voso dereito a vivir e traballar neste país. Hai que votar con B os que vos ofrecen unha maleta para que vos marchedes fora. Mozas e mozos, acudide a votar, votade BNG.